Festa da auga, combate naval, festa da ameixa de Carril ou Revenidas son algunhas das citas que Vilagarcía acollerá na Semana das Festas de San Roque. Eventos todos eles multitudinarios que van precisar da colaboración entre Policía Local e Policía Nacional para garantir a seguridade. Que en ese fin de semana pois va a haber unha gran acumulación tamén de gente en Vilagarcía en diferentes puntos, lo que complica un poco los dispositivos de emergencias. Ellos, por supuesto, como todas realizan todos los años, van a hacer todos los esfuerzos posibles para tener aquí todos los medios posibles. Ravella acolleu esta mañá a celebración da Xunta Local de Seguridade para analizar todas estas cuestións. A subdelegación do Goberno xa comprometeu o seu apoio, que seguirá na liña de anos anteriores. Como novidade, de ser preciso, non desbotan recorrer á escuadra de cabalería. Efectivamente, haremos un esfuerzo de personal, de dotar con más medios de los que ya hay en Villagarcía, pero en la misma línea de años anteriores. Si hiciera falta técnicamente posible y vemos sobre la marcha que pudiera ser factible, podríamos derivar la escuadra de caballería hacia Villagarcía. No encontro abordaron tamén a situación e as carencias da comisaría de Vilagarcía. Ortiz recoñeceu que non está ao 100% dos efectivos, pero confía nas novas ofertas de emprego público que se lanzarán a partir de xaneiro do 2018. 4.500, efectivamente, la nueva oferta de empleo público, o sea, que ya estamos hablando de otros niveles y que en nada ya se empezará a notar en Villagarcía que vamos a cubrir la tasa que tenemos de efectivos. Ortiz e Varela insistiron en que Vilagarcía é unha vila segura e, aínda que non concretaron datos, aseguraron que o nivel de criminalidade é semellante ao rexistrado noutras vilas das mesmas características. Tamén destacaron a boa sintonía entre as policías local e nacional.